Benvidos a Todo Mal, o programa que foi de vacacións e veu máis cansado do que foi. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Que tal, Marcos? Estamos aquí ás voltas das vacacións, Que guai. Ahora fala así despois das vacacións. Quedaches máis tonto do que eras. Había posibilidades deso. Non, é a mesma tontería con distinta voz. E que tal? Todo ben? Fantástico, unhas vacacións increíbles. Sentáronme de úti. Todo que non sea teño traballar, ser- séntache como un tiro. Todo o que sea non traballar, efectivamente. Efectivamente. É que dixen. Non sei. Tens que empezar a facerte a idea de que facemos este podcast e eu non te escoito. Sí, sí, sí. Eu falo meu. O peor é que eu tampouco te escoito a ti, entón temos un follón que nin Dios. Se ti vas por aquí, eu vou por aquí. Somos como un matrimonio dos 90. Cada un é por seu lado. Eu quero los focos a mi persona, eso que hago dicir, Isabel Pantoja. Esa frase non é túa. Sí. Correcto. Bueno, pois eu... Ti que fixeches? Eu fui a Madrid. Vamos a falar de La min. señorita fue a Madrid. Fui a Madrid, levantei o non me mércoles... Non me din conta de que foras a Madrid, como non subiches 85 historias. Non se podía saber que foras a Madrid. Eso que non a planifiquei. Imagínate se chego a planificar a miña viaxe, porque cheguei... O sea, eu traballei hasta o martes. O mércoles á mañá non traballei xa. E o mércoles á mañá levanteime dicindo eu que carallo fago aquí unha semana? Collín uns vuelos e marchei para Madrid. Ti non eres de Esa mesma planificar. tarde. Ti non eres de planificar. Non planificas nada. Eu non planifico nada. Así está que xa te conocen xa te conocen cando vas pedir a píldora del día después. ¡Hombre! ¡Dar la guerra! É que eu sou moito de deixar todo para o día seguinte. E bueno, xa que me preguntas, pasei moi ben. É que creo que podría decir que fixeches todo, porque fixeches un publireportaje fotográfico. Hostia, pois corteime, Un dedo, non? 20 anos. Sí, tamén, corteime un dedo. Que ti, mira, como hai que ser de subnormal para cortar o dedo por aquí por abaixo e polo lado, que teño que poñer tiritas cruzadas. Sabes? É increíble, parece que estou xogando a tres en raya, para baixo e para un lado. E non podo quitalo porque me dá grimilla, entón non podo quitar as tiritas. A verdade é que Entón, tiño che algo vez unha influencer que as man así. de traballar, non? É como eu tampouco foi traballando. No, pero tes unha Vouche ferida. dicir, sabes como me pasou isto? Rompeu-me un vaso, casualidade non creo. Mola, porque tiñas, o sea, a ferida é tal cual de cortarse ca motosierra. Sí, Ou pero, bueno, claro. de cortarse ca motosierra perde la man, dijo, coa machada ou así, pero tiña que ser un base, que non pode ser outra cosa. Conocendo ao personaje, é que non se Claro. pagaba nin un céntimo que fora traballo. Pois mira, vouche contar un pouco a miña viaxe a Madrid, vamos a falar das nosas vacacións un pouco, despois ao final facemos un pouco de consultorio, vale? Que déxame facer o programa, de verdade. É que dice, vouche contar o que vixen en Madrid, imos falar das vacacións. Non, para falar ti da túa mierda. Non, Como despois vas-me sempre. contar, tío, que fixeches ti. Porque a xente está moi preocupada, que pensa que non sabes da casa. Ai, acertaron. Entendes? Entón vamos a falar un pouco do que fixamos nas vacacións, pois de tipo tal. Entón, eu fui a Madrid, como ben saben todos os meus seguidores, porque me gusta poñer fotos como quen son feliz e non vou ao psicólogo. É verdade que non vas ao psicólogo. É verdade, xa me dou a alta. Ah, non, eu dicía porque vas por videochamada. Ir non vas. Non, xa son unha persona prácticamente que non me quero suicidar. No, a ver. Ese chiste cunha ferida na man é como, ui, nos reímos ou non? A ver, déxame falar, joder. Non quero. Pesado, Dios. Unha Xa non me acordaba cousa, do que era isto. Unha cousa e deixoche. Fuches a Madrid e porque traes un poncho peruano. Porque son moi moderna. Escoítame. En Perú. Dale, venga. Quero facer as cousas con educación e non me deixas. Un arrastro en Madrid. Nunca fora, arrastro tamén. Arrastro sempre vas.
Eu fora varias veces a Madrid, pero nunca fora ao rastro. Quieta, Willy Fo. Eu fui a Madrid varias veces. Eu Hostia, prácticamente non é sou ir a a... Madrid. Non é ir ás Filipinas, é ir a Madrid, que podes ir hasta en coche. Todos os sitios que podes ir en coche, é dicir, Portugal, Madrid, Asturias, son sitios de Tamén persona podes ir normal. a Vladivostok en coche por poder. Ganchas carretera e para... Total, que foi a rastro, porque me dixeron que era un sitio moi cool, que van moitos influencers, a xente guai, a xente moderna. Entón dixen, vou ir a ver que pasa. E basicamente o rastro é como o espolón de Padrón dos domingos, pero con cousas de segunda man, cousa que lle iba a encantar a xente que vende cousas en Padrón os domingos, porque é como, hostia, que podemos vender cousas usadas polo precio de cousas novas. É que a xente se bota a elas. O día que se poña de moda a roupa de segunda man no espolón en Padrón, imos flipar todos. Eu vou ser a primeira que monte un chiringuito. Vouche dizer unha cousa. Si é de roupa usada, en Padrón serán falsos, pero están a estrenar. Claro. ¿Sabes? Os tenis son falsos, pero están a estrenar tan noviños. Sí. Si é a mesma porquería, pero de segunda man, sin pulpo, a mí desanótame do resto. Pois sí, é a mesma porquería, pero máis usado e non hai de comer. Podías comprar unha Sol Star, 3 jaliñas e un frutal, que me fai moita gracia ver ao vello co frutal na caja. Un día dixo que me lo collido de última hora, collino as 10 e unha foto toda. Tal cual. Pero que ahora en Padrón non se venden animales. No? Non. Antes sí, non? Sí, antes vendíase cagas, gatos, galos, galiñas, de todo. Mira onde te sacaron teus pais. A min, en vez de dicirme de pequena que era adotada, dixenme que me compraban no mercadillo en Padrón. Non dicíanche que te compraron na pagarería de Teodoro. Total, que eu dixo por unha movida, que é que había un fulano, xa sabes, Madrid está medio está un pouco cucu. Entón, había un fulano cun cartel enorme no rastro que poñía el amor dura 3 años. Así, había un fulano no medio do rastro cun cartel así grandísimo que poñía el amor dura 3 años. Despois daba a volta ao cartel, era un código QR, o sea, era propaganda de algo, non sei de que. Porque eu xa non me metí, dixen xa non me interesa, pero quería xo contar, porque claro, vamos a falar disto de que el amor dura 3 años. Que, Porque me parece un concepto precioso. O tipo estaba co cartel a joder. A Porque joder. non a mellor as parellas, que é el que levan 2 anos. E o tipo, está polo cu. Había xente que vías que levaba pouco tempo porque iban agarradas da man, que miraban para o cartel en plan, risa nerviosa. E despois vías matrimonios que iban 1 a 2 kilómetros e outro ali atrás dicindo, pois xa, che verdade. Entonces, el amor dura 3 años. Din que o amor dura 3 anos. Eu, vou che dir unha cousa, moito me parece. Porque 3 anos é casi unha legislatura de Pedro Sánchez. Que Pedro Sánchez pasou unha guerra, unha pandemia, crisis, pero non me jodas. O sea, ti imagínate o largo que se fai. E puxo xillicano o pelo. Igual que se está nunha relación 3 anos. Hostia, non se che vai poñer cano. Que dixo eu? A miña reflexión despois de ver isto foi que eu creo que o amor, as relacións de parexa, tiñan que ser como a política. Cada 4 anos, votar. O sea, a cada 4 anos hai unha xuntanza. Só lle vexo un fallo. Se ti dis poñer unha urna, xuntarse a votar. Sí. Claro, vais a saber quen votou. Porque non hai dous votos. No, explico, é que eu isto teño moi reflexionado. Claro, ti cada 4 anos, cando tes parexa, faz unhas votacións. Vale? Entón ti decides se queres ir hacia a dereita, hacia a izquierda, e se coincidides os dous, guai, pero se non queres ir para a dereita e outro para a izquierda, hasta luego, Lucas. Que pasa? Que pasa? É o que dis ti, canta xente pode votar? En principio, 2. Vale. En principio, 2. Claro, hai veces que hai que mellor facer un referendo
Porque hai casos nos que tamén vota a familia. E terceras personas. Porque, por exemplo, digo eu, te imagínate, a sogra, podría votar unha sogra no referéndum este? Pois depende, porque a sogra é un pouco como Andorra. Está aí. E vas para todo, vas para as vacacións, vas para non pagar impuestos, vas para 1000 cousas, perdes por non ter dereito a votar. Hostia, ou estás para todo ou non estás para nada. Entón, a sogra pode votar neste referéndum, sí ou non? Si vive na casa, sí. Claro, e se vas todos os domingos comer tamén. Si vai isto que fan de levar a vella para facer a compra porque así paga ela, Tamén. vota e vale doble. Hombre, Ai, che dá dando de comer, terá Claro. que decidir. hostia. Despois, que máis? Os fillos. Por exemplo, se hai tes un fillo, o fillo pode votar, porque a mellor o fillo di, hostia, eu teño un amigo que está divorciado e compraronlle a Play e compraronlle un quad, eu quero que se divorcien meus pais tamén. Claro. Ter unha familia rota é cousas, e non ter unha familia de puta madre, pero non ter cousas. Eso tamén ten que decidir o neno. Claro, despois, se hai terceiras personas, hostia, non van poder votar. Claro, Hostia, claro. porque, por exemplo, hai un fulano que está casado e ten unha amante, ou unha fulana que está casada e ten unha amante. Esa amante di, hostia, como se separen, teño que aturalo eu todos os putos días. Eu Claro. voto que continúe. Porque a min follar os Sigue a sábados... academia. A min follar os sábados veme guai, agora todo o resto... Claro. Entón, hai xente que pode participar neste referéndum, joder. Sí. Pero 100%. Home, os veciños tamén poderían participar neste referéndum, porque hai Claro, xente que dá moito cotilleo. E se se divorcian, pois danche máis cotilleo. Por exemplo, ti eres veciño e vives nun piso e os de arriba son matrimonio, ou os de abaixo, dame igual, os de arriba son matrimonio, e o bo que tes é que nunca escoitas ruidos de follar. Si se divorcian, ao mellor empezan a follar. claro E que joder, sí. non podes dormir. Entón, ese veciño, por exemplo, votaría continúa. Exacto. Continúa. Exacto. Que accións hai? Continúa? O no. Pareció? Como é isto? Abstenerse. Botón blanco? Entón, para min, o amor ten que ser como a política. Cada 4 anos, facer a túa campaña electoral, con un regalo. Se o regalo é unha puta mierda, pois xa sabes que vas votar en blanco ou vas votar polo outro. Hai que... Hai que facer meetings. Meetings? El rollo, a partir de ahora, puedo prometer y prometo que te voy a llevar de vacaciones. Pero eses meetings, sobre todo os homes, suelen facer cada 15 días. Non lle vai falta que... Vou caer ao cariño, vou empezar a recoller, vou empezar a outra que se dá aquí, prometo, chiques. Unha cosa moi importante do sistema democrático e que hai que aplicar aquí. Cada 4 anos vais a fazer un referéndum para ver se sigue o matrimonio. Recordamos, votase o domingo, o sábado anterior é día de reflexión. Son 24 horas sin verse e que cada un faga o que queira. Son 24 horas de aquí nos pasan, se sabe nada, non podemos nin ver. E verías como iban durar máis os matrimonios e cada 4 anos lle deras un día de... E vou te dicir unha cousa, cada 4 anos son eleccións. Eso non quere dicir que non lle dé unha paja a alguén e queira facer un golpe de Estado. Podías decir moción de censura, pero non, eu sei o que estou dicindo. Eu sei o que estou dicindo. Non, porque moitas veces é a forma. Entón, esta foi a miña reflexión que fixen no rastro en Madrid. Ti crees que Juan Carlos, aparte de parar o golpe de Estado, tamén parou varios golpes de Estado de Sofía? Tiña que sacar os tanques, peso tamén. Bueno, pois... Esta é a miña... Sí. Gustache a miña... Sí, porque aparte os matrimonios parecen xa política. Porque insultanse todo o puto día, pero despois poñes de acordo para conveniencias, sabes? Claro, e poderías facer... O sea, como sería a maioría absoluta? Nunca pasou que no matrimonio os dous quixeran facer o mismo. Teñen que facer coalición con alguén, non?
A sogra, a mellor. Claro, que a sogra, sabes, utilizar a alguén para seguir adiante. Co cuñado, joder, que nos levamos tan ben, é unha pena que o deixes. Sí, sí, sí. As relacións de amor son como a política. Tal cual. Esa é a nosa reflexión. Mola moito que todo neste speech que fixemos nunca mencionamos ao sogro. Porque o sogro é Pac-Man. El ten boas intencións, pero ninguén lle importa nada do que fai. É como, mira, ti xoga ali cos teus. Vale. Que máis me pasou en Madrid? Mira, como buena gallega, fui al retiro. Todos os gallegos van a Madrid ao retiro. Sí. Como se non vira gajo nunca. Que é como, vamos ao retiro a Madrid, me cago en estar infarto de ver auga. Bueno, que vin? A parte de tontos que suben a unha barca a andar en círculos nunha cousa cerrada, que é como, pero me cago en Dios, sabes? Que eres de Ribeira, que podes nadar por a ría, que podes coller un barco e ir por a ría, que podes fazer o que che dé a gana. Que colles unha barca no retiro en Madrid para andar así en círculos? Bueno, non sei, non entiendo. Total. Para que ir á Meixa e falta xente. Pero isto que? Que vin algo máis sorprendente que xente indo en barca nun recinto cerrado, que é unha Un señora. barco. É que ahora teñen un barco no retiro que dá voltas. Dá voltas. Sí, rollo turístico, que é como... Pero que é un cuadradito, sí. É un cuadradito que está, non fai falta un barco, que é dicir, que daxe así ao alto camiñando e xa está. Bueno, da igual. É que sabes para que puxeron o barco? Para que? Para as que os da lancha se sentiran que están facendo unha actividade de puta madre. Porque en plan, hostia, estou dando aquí voltas alrededor dun tal, que puta mierda. Para que hai uns que pagaron para ir nun barco que ni siquiera rimas. Me cago en que, hostia, eu non... Eu son un campeón. Vou contar unha do retiro. Eu fui unha vez a Madrid, fui nas lanchas, como vou son normal, fui nas lanchas, e estaba eu, e claro, ao que levas 10 minutos estás aburrido, porque o paisaxe xa o ves... 10 minutos, o sea, 10 minutos pareceme... 3. Eternidade, o sea, pareceme como a legislatura de Pedro Sánchez, igual, que falábamos antes. Eterna. Aí vai, morreu. Ya sei unha cousa. Bueno, entonces estaba eu... Que dixen? Que se che fai eterna a legislatura de Pedro Sánchez. No, pa el, joder, ele está así facendo eterna. Vale. No, ele. Vale. Entonces, monteime na lancha, xa estaba aburrido e dixen, bueno, vou ver cal é a miña máxima velocidade. Joder, porque sabe, vou ver se dou... O Indurain das lanchas. Entonces, cal é a miña máxima velocidade? Fernando Alonso del Mar. Era a tua máxima velocidade, Antonio, como ibas medir? A miña máxima velocidade. Tiñas un reloj destes que miden a velocidade, que teste? Non, coño, quería ver a ver se iba moi rápido. En plan, voulle dar a full, a cañón, a ver se só vas moi rápido nunha cousa. Ao baño, cando teño cajarría. É verdad. Porque no outro, para ir rápido, hai que ir. Hai que facelo. Eu non vou. A ver, que che pasou? Entonces eu puxeme paca, e digo, hostia, pues joder, ainda, vaya pechazo teño, tal, ainda... E pasoume unha vella de 80 anos sola na lancha así. Hostia, increíble. Hostia, que vergonza. Ese foi o teu trauma co mar. No, o meu trauma co mar xe viña de antes. De que? Do bautismo. Que preferías que che botaran Coca-Cola por riba, ao mellor. Hostia, ojalá, sí. Vale, total, estaba contando que no retiro vin unha cosa super sorprendente, moito máis sorprendente que a xente que colla unha lancha vaya pola auga e ser polo lago, que é... Que che adianto a vella. É que che adianto a vella. Que é que vin unha señora comendo un calipo pelando como un plátano. E teño foto, e vou a poñer despois. Hostia. O calipo como se come? Pois ti quita a tapa de arriba e surruchas o calipo da baixo arriba, aí está, da baixo arriba, surrúchalo e valo lambendo. E depois que des unha ajuilla riquísima. E chúpala para dentro. Exactamente, iso é o que fai todo o mundo. E que fixo esta señora? Que non sei, debía ser de Finlandia, non comeu nunca un helado en súa puta vida. Porque o que estaba facendo como un plátano, pelando o cartón do calipo. O sea...
Vamos lá, que somos monos, joder. Calipo non se come así arriba nada. Pero vamos a ver, que vai ser o siguiente? Ver xente comer churrasco con cuchillo e tenedor. Que é o siguiente nesta vida? Condóns de macramé. Que me sorprende que sepas o que é o macramé. No, sei que é unha palabra que me fai gracia, o que é? Vale. Mólame moito porque o señor Calipo, Moncho Calipo, estuvo moitos anos desarrollando un tubo que puideras chupar e que non rompera, sabes? Porque, joder, Claro. que se desfaja, que rompa e tal, e que aguante ben, e aparte que poidas presionar e que vaya salindo, todo contento co seu plan, os seus ingenieros contentos, en plan, hostia, temos ouro. E ves pasaron a señora, tiririri, ñam, tiririri, ñam, ñam. Claro, é que o máis seguro é que o que estás facendo, que o roer a cordentes. En vez de lambelo, seguro que estaba roendo como cordentes. Hostia, é verdad, claro, a lo jabalí. É que Porque se faz mal todo, claro. para lamber non che fai falta Claro, ter o borde. Tiña medo que claro, levera, hombre. andaba a mordelo. Debía Si ter es así. dentes, mínimo eran dentes postizos, porque eso é non ter sensibilidade. Bueno, Si pela o calipo, e vai ás ameixas. Hostia, imagínate esta señora. Si pela o calipo, como chupará unha polla? Arrancándolle o prepucio. Racataca, racataca. E o tipo, me cago en Dios. hostia, que desagradable, tío. Bueno, Buah. Esta é das que non lle comen a piel ao fuet, claro. pues sí, porque vai todo ao revés. Ai, pero como lle a piel ao fuet? Home, por favor. Non lle a piel ao fuet. No, home, no. No, A ti home, que no. sabes se eres vegana. Pero antes de ser vegana fue persona. Ai, que alma. No, eu quería yo comer sempre porque A quen? eu sempre quería comer a piel ao fuet porque eu son como a ti, vaga, e nunca quería pelalo, pero a miña nai dixeme que non, que eso morrías. Eu que sei, xa sabes que os pais dinche así cosas de que morres para que fagan as cousas ben. Se non sacas un dado en matemáticas, morres. Bueno, cousas así. Bueno, non quedábamos unha. Mais cousas. Que opinas da xente que vai a Madrid para ir a primar? Eu por min deixámoslo aí. Vamos a ver. Non quero insultar a ninguén. Deixámoslo aí, se queres. Para. Vamos a ver, ven aquí, Alex. A ver. O que non pode ser é que eu conto algo así en secreto de que me dá puto noxo un tipo de xente e entón ti colles e dis que opinas de? Porque sabes o que opino e sabes que a Claro. miña opinión me vai a ter problemas. É que o todo o que falamos detrás das cámaras despois gustemos algo aquí na túa contra. Pero bueno, deixámoslo aquí se queres, vale? Agradecido. Veña. Vale. Vale. Despois, que máis fixen? Pois mira, A comín... xente que vai a Madrid e vai ao primar, que pasa? Que non hai primar en Santiago, non hai primar na Coruña. Si é a mesma roupa de 3 euros, joder. Hostia. Que lle queres ver? É que é moi grande. Bueno, pois pues, tamén a Catedral da Almudena e non te vexo ir ali a comulgar, hostia. E ademais, a roupa de primar véndese por internet. Que lle queres ir a Madrid? Eso creo que non, Ah, non. Eu creo que primar non vende por internet, que é la gran magia e la gran estafa a la vez. Claro, porque sería máis caro os gastos de envío que a roupa, claro. Claro. Non sei, antes non tiñan, non sei agora. En primar a roupa é tan barata que en realidad cobran a bolsa. Vale, coítame, máis Unha cousas. vez comprei unha Camiseta. Marcho, deixo que facendo chistes, veña, chao. Eu unha vez comprei unha camiseta de primar, metira na bolsa e cando salín xa se desfixera. A calidad é espectacular. Non che dá tempo a metela na lavadora. Quédate na máxima. A ver, home. Non que... vayades a Madrid para ir ao primar. Escoítame, no, ahora ven ti, por ven favor. aquí. Non te pases, porque ao mellor eu que quero ser influencer, chégame unha oferta de facer publicidade de Primark e estamos aquí insultando a Primark. E despois non podo, por exemplo, comprar velas aromatizadas. Eso hai en primar. Claro, Pois agora entendo un pouco que vai a primar. claro. Roupa E hai, barata. claro, máis cousas. e hai colchas Hai colches tamén. Hai pijamas de animal. e super calentitos. Vale. Pois eu a tope con ir a Madrid ao primar. Hai algo máis de sabio que che explique unha cousa e cambiar de opinión?
Sí, estar calado. A ver, seguimos, veña. Que che queria dicir? Unha das cousas máis bonitas que fixen e que fago cando vou de viaxe é comer moito. Porque eu son vegana, pero non son gilipollas, gustame comer. Entón, comín tanto dulce que creo que me virei diabética. Como te ibas a mirar diabética, Moncha? Diabética? Diabética. Ti sabes o que é ser diabético? Sí. Que? Diabético é que se comes moito azúcar che dan así uns picos e te podes quedar pa allá. Así, en términos profesionales. A min, por exemplo, para que te fagas unha idea, eu xa era diabética de antes de ir a Madrid a comer moito dulce. Porque eu son diabética de gilipolleces. Hai veces que me veñen tantas gilipolleces xuntas que me dan picos. Danme picos de diabetes e de gilipolleces. Dache picos, non che dá picos máis Iglesias, eso non lo consigues. No, máis Iglesias no. Pero a gilipolleces veñenme todas. Entón, de vez en cuando, dame un pico aí, dame un ostión e mordo ya a xente. Esa é a reacción. En vez de desmayarte, atacas. Molaba ter un parche para diabéticos de gilipolleces que, imagínate, tes aquí un parche, non? E cada vez que escoites eres vegana, pero de onde sacas a vitamina B12? Dache un calambre, sabes? Hostia, non axudaría, Por qué? porque te cabreas máis. Joder, xa, pero avísate de que esa persona é gilipollas. Ti xa estás oindo. Tiene que ser un parche que cando alguén diga, pues, por ejemplo, ni machismo ni feminismo, entonces do parche sale unha galleta. Con la galleta, para que te tranquilices. Un porro. Vale, pois vamos a facer outra cousa. Non me gusta nin a tua idea nin a miña. Un parche que, por exemplo, cando escoites, eu que sei, unha tontería moi grande. Love of Lesbian é un supergrupazo, mola moitísimo a súa música. Pois que lle dé un hostión ao de que está enfrente. Ah, bien, vale. Non o que eu dixo, o que está enfrente. Por crear o caos. É que sei, ese tipo de cousas. Pois a ver, aquí estamos, que andamos a mandar xente á luna. A luna xa está vista, hai que falar destas cousas. A luna xa vimos. Que hai na luna? Que hai na luna? Que hai? A ver, area, tamén hai en Currubedo, area. E non mandades a un negro, unha tipa e dous personas. Bueno. É que os titulares do periódico eran eses, un negro, unha mujer e dos personas. Pues, el país, habrá que mirar un pouco. Que hai na luna? A ver, que hai na luna? En que luna? Na luna de Pontevedra hai musicote. Normalmente está el grupo Tania Beiras, que é unha pasada. E hai maduritas sabrosas. Bueno, veña, eu xa falei de Madrid. Que hai na luna? Que hai na luna? Que hai na luna? Buratos. Buratos. Donde hai buratos? Onde hai conexos. Podemos dicir que na luna hai conexos? Home, se hai buratos. Ou raposos. Se na luna hai conexos, conozco xente que seguro que xa foi á luna co seu 4x4, o seu remolque pa cans, a súa escopeta. A ver, queresme contar as túas vacacións, que tal foron? As miñas vacacións foron ir á leña, pillar unha insolación e botar na cama todos os días. Que ibas a ir ti á leña, cala a boca? Non foches ti á leña en tu puta vida? Eu levei máis leña que Vinicius, guapa. Poches á leña, Vinicius, vale. non te ríes. Sí, Vinicius é un do Real Madrid. Ah, sí? ¿No? Sí. Ah, ves? Perfecto. Escríbese con V. Olé, pois xa sabes máis que min, que o A ver, leña, poches á leña, moi ben. pillei unha insolación. Eso é mentira. Pillei unha insolación. Xa estabas insolado de antes. Sabes por que sei que pillei unha insolación? Por que? Porque sabía a tabla do 9 e eu de normal ni puta idea. E despois fun a Padrón. A Padrón! A Pascua! Como se suele dicir por aquí, a Pascua de Padrón. Unha Pascua. Pois, joder, que casualidade, a Pascua de Padrón. Xusto ano que non vou eu. Sí, foi o único ano que fun eu. Foi a mellor casualidade.
foi casualidade que me apeteceu ir cando sabía que ti non estabas. Ah, que guai. Que guai. E que tal? A ver, montaches nas chilindradas, que chaman. Vin que ti compras unhas fichas Sí. e entonces danchas e podes te montar no que queiras. Ajá. Entonces eu comprei fichas e delles ás chavalas que me gustaban. E na única atracción que montei foi na bofetada. É unha atracción nova. Non me gustou moito. Non pasei peor que no barco vikingo, O sea, non te digo, prefiero levar unha bofetada que subir no barco vikingo. No arco vikingo gomitas. No outro, bueno. En principio gomitan elas. Deron unha hostia que casi que mareime. Que máis? Comeches o pulpo? Comín o pulpo. Un clásico, ir a Pascua a Padrón a comer o pulpo. Un clásico non. Unha obligación. Eu creo que había que ter un cuño que eres ir a... Primeiro come o pulpo. E así que non come o pulpo non podes montar en nada. Tiña que estar na entrada a pulpeira. Así. No, ademais, se eres de... Ti porque és de fora. Pero se eres de Padrón, ou da zona de Padrón, de Dodro, de Rois, de Cesures, etcétera, etcétera... Tus dominios. Mis dominios... tens que ir a comer o pulpo mínimo 5 días. Mínimo. Hostia, joder. O sea, de feito, a xente que é boa, a xente que é da terra de verdade, de Padrón, empeza a ir a comer o pulpo antes de que empece a Pascua. Olé! Eso é unha persona que é de verdade. E que ten moitos para gastar, tamén che digo. Pode ser que lle faga máis daño o pulpo a Pascua de Padrón que o Prestige? 100%. Yo digo sí. Pois sí. Fun a comer o pulpo a Padrón. Espera, é para ser de Padrón de verdade, é xente que vai a Pascua de verdade, que che den o carné de pascuero, tens que ir con camiseta blanca e manchala de viño. Que sempre hai un no grupo de amigos que di, vamos a comer o pulpo e beber viño. Vou me puñer de blanco. E de repente está todo por aquí pinjando. Que é como, Antonio, ponte unha camiseta negra que non pasa nada. Pois non, esas son as dúas cousas que hai que facer. Recordades, e ides ir á pulpeira, sempre hai un color que se chama borgoña. E dices, por que sabes ese color? Porque son un gran bebedor de vino tinto. E aí as manchas disimula muchísimo. Disimula hasta o barrantes. E recordemos que, como me dixo a mí unha vez un señor, mancheime de viño e díxeme, tranquilo que as manchas de viño salen, senón eu tiña que estar aquí desnudo. Escoita, canto estaba a ración de pulpo? Fui comer o pulpo e a ración de pulpo estaba a 12 euros. Carallo, está barato. Hostia, que barata, hasta que a vin. Eran máis gordas as areas do sal que as talladas de pulpo. Cuidado. Sabes que cho poñen nunha tabla, nun plato de madeira e pinchas cun palillo. Sí. Puxera unha ración nun palillo de madeira e pinchei un palillo ainda máis pequeniño. Non digas pulpo, di mellor polvo. Polvo é o que querías, non? Falando das chilindradas, non montaches en nada, non? A parte deso do bofetón. Montei nos coches de choque, que é no único sitio que se aprecia a miña conducción. Pois eu teño unha anécdota falando das chilindradas da Pascua. Ajá. Que é que cando eu era pequena, tería 8, 10 anos, miña irmá é máis maior que min, entón por primeira vez fomos soas á Pascua sen meus pais. Rollo, quedou ela de encargada miña para levarme, sabes, en plan, o mítico que a irmá grande leva a pequena, sabes, por aí de paseillo. Sí. E levoume á Pascua. E díxome, bueno, que queres facer tal? E eu, ir ao toro. Ao toro mecánico. O toro mecánico, este que fai... No, ese no, o que son varios así, colocados en línea. Que é como un tubo. Ese. E o tema é que hai dous. Hai un para pequenos e outro para grandes. Ajá, vale. Eu sempre iba ao de pequenos. E dixen, mira, vou ir a miña irmá, quero ir no dos grandes, tal, non sei que. A chavala, a primeira vez que me levaba, a súa irmán pequena, que estaba aí con meus pais, tal, non sei que, levo a rapaza, fajo o meu cargo dela, non lle vai pasar nada. Monto eu nos toros, os toros, sabes cales son? Os de, en unha tribu apache, jau, jau, jau. Lleno de mucho apache, jau, jau, jau. Un indio se me acercó con la pluma de color. Esa, ¿sabes? No. Y con el hacha en la mano, el gran jefe preguntó:
Non sabes cal é? O malecón, nananani, do parpu, non sei, bueno. Pois eses. Perdón. Bueno, pois fun eses. E que pasou? A la de unha tribu apache, le dejo pregunta. Que pasou? Que caín. Pero bueno, xa están feitas esas chilindradas para que caias. Sí. Pero que pasou? Caín. Con tan mala suerte que rompín un brazo. E dirás ti, claro, que eu che un rapazo encima, ao mellor. Non, rompín un brazo caendo eu misma encima de min. Entón cheguei á casa e tuve que ir para o hospital e cando miña nai chegou de traballar foi como me cago en Dios. Un día que falto. Está rapando con o brazo escañolado, joder. Esa madre aí vendo, me cago en Dios. Non podo faltar. Quedoume máis inútil xa de por sí, rapaz. Ten moito que te rompiches o brazo a ti misma, porque xa te odiabas daquela, era como, hija de puta, que te partes o brazo. Pero eu levo indo a Pascua toda a vida porque teño familia en Padrón, vivo en Dodro, que está ao lado, e para min son como as festas como se foran do meu pueblo, prácticamente. Entón levo toda a vida indo a Pascua. E sabes que é o que máis me gusta da Pascua? A tómbola. E non a tómbola por xogar eu. Ajá. A mí o que máis me gusta da Pascua é do que son fanática é dos tontos que andan mirando polo suelo se hai boletos con premio. Sabes, este rollo de os papelitos de que tens que ter a combinación para que che den un peluche ou un perrito piloto, unha minimoto, unha batidora. Entón, os tipos andan polo suelo mirando a ver se hai algún papelito con premio. Que é como, mira, Antonio, ti te crees que se hai premios no suelo, papelitos con premio no suelo, e vai estar o outro jodendo 50 euros para ganar a minimoto? Que ten unha moto na casa, unha Yamaha parada, que non anda nela, non vai ás concentracións de moto, non vai a ningún lado, e non lle fai caso a moto, quer unha minimoto. Ti te crees que estaría gastando cartos en conseguir a puta minimoto se estuvera a minimoto no suelo? De todas formas, sigo con isto porque me encanta este tema. O día que máis vergonza pasei na miña vida, Cuidado. é moito dicir. O día que máis vergonza Unha pasei... persona que fai o ridículo constantemente, recordemos. Constantemente. Non é que pasar a vergonza a Miguel Ángel Silvestre, que era un triunfador. Mamá. Mamá, vea. A vergonza máis grande que pasei na miña vida foi cando unha tómbola me fixo subir ali arriba para tirar da ruleta. Porque chegou un día que decidiron poñer unha ruleta. Entón, a xente vai ali, grábase, ai, mira que gracioso, isto vai para Instagram, que estou aquí tirando da ruleta. Eu foi o día que máis vergonza pasei na miña vida, porque parece que estás en la ruleta de la fortuna, que diste, joder, que desmellorado está Jorge Fernández. Ahora sí, a música é a mesma puta mierda, que no programa cantanche comodín, e na ruleta desta de la tómbola al cubo cantanche e outra perreita piloto. Entón, é a mesma puta mierda. Entón pasa ali a vergonza da túa vida, porque estás ali, que bien, tú como unha vajilla, é un ajedrez de cristal que non vou usar na puta vida e que non mo compren nin en Wallapop. Pero que faz? Subes. Porque se algo ten o Gallego é que se algo lle dá vergonza, faino, porque lle dá máis vergonza dicir que non que facelo. Daste conta? Non te escudes, señor Gallego. Que sí. O que eres é unha cotras. E por non perder o premio, subías tinda que foran brajas. O importante é, pero se dai premio, non? Si hai premio, subo ainda que se facendo pino. Que, por cierto, o que hai que saber, isto dixo pa xente como a ti, que sodes foráneos, é que non é o mismo la tómbola el cubo, a de e outro perrito piloto, que a tómbola do xamón, que é e outro jamón, son cousas distintas, Non me mescles a tómbola el cubo ca tómbola do xamón. Confundir a tómbola do xamón ca tómbola el cubo é como confundir a Omar Montes con un compro oro. Parécese, pero non é o mismo. Que máis? Que máis fixeches ti na Pascua de Padrón? Que fixen eu aquí un monólogo sobre a Pascua de Padrón e que me pagaran por dar o pregón.
Para iso que me deran a min os cartos e iba a dar o pregón e listo. Hostia, un momento. Montaches todo isto para ver si po ano. Pero como me asogaste desta maneira. Pero eu po ano, en vez de facer un pregón, poño este vídeo. E cobro como un pregón. Tal cual. Non estaría mal. Montei no Saltamontes. Que va. E gomitastes. Non por culpa dos Saltamontes. E que tal os saltamontes? Saltamontes. Salta, non? Os Saltamontes hai que ir de 3. Sí. Porque se vas de 2, bailas moito por lados. E non é bo para meterse mano. A non ser que sea moi bajo, porque, claro, se move se che fai el medio chai. Vale, e que máis fixeches? Foches a ver unha orquesta? Hostia. Esto sí que creo que hai que poñelo, hai que anunciarlo máis. O que? Isto que me pasou a mí. Hai que, é dicir, eu entendo que os que sodes, como se chama a zona do Padrón? Ulla? Non. Sí, sí. Bueno, os que sodes da Ribeira do Sar, Do Sar, do Bullo? os que sodes de por aí, xa sabedes como vai todo, e manejades moi ben. Ahora vou aquí, ahora vou a Mundus, ahora vou a non sei onde, e sabedelas todas. Bien. Os que somos da fora non as sabemos todas. Non sabedes nada, concretamente. Eu fui a ver a Panorama, aí voi. A ver a Panorama, ui, señorías, collín o meu bolso e aí voi, a ver a Panorama. A miña Rebequita de punto e aí voi. Non te baches cojones a decir Rebequita. No, non foi Rebetita. Entón, que pasou? Eu fui ali e dixerme, aquí está a orquesta Atenas, ou su puta madre, ou La Bomba, ou Hiroshima, ou a que fora, me da igual. Música buena, calidad e a tope. Pois me vou ali, un quinto, un cubata, un quinto, un cubata, porque hai que cambiar o Hai que ritmo. confundir ao corpo. Se o despistas que as cousas que lle das non se emborracha. Claro. Depois venche un con algodón de azúcar. E, hostia, te crees que quero eu algodón de azúcar que estou en plena borrachera? Estaba eu pasando de puta madre, pim, xa a mellor empezaba a falar castellano e acabou a música. E eu foi como, hostia, joder, que putada, acabou a festa, tal. Bueno, e eu, claro, eu estaba así. Acabou a Atenas e eu fixen o que se fai en todos os campos da festa de Galicia. Vireime por outro lado. E non había nada. E ali me quedei eu esperando en plan, virá ahora, porque o que pensei eu é, claro, a Panorama ten tan bo tráiler que ao mellor agora xa non paran e montan, van no camión e non paran. Joder, como teñen actuación en León ou en Valladolid, xa che pasan e fan xa actuación sin perder de facer kilómetros, sabes? E desquirti así en plan, ai, apa, aí vai a Panorama, ole. Pois ali estuve esperando 2 horiñas e empecé a ver. Vin que pasaba xente despois cos hinchables da Panorama e dixo, que pasa? Resulta que hai unha orquesta nun sitio e outra noutro. Hai que andarse movendo. Que invento é ese de porquería? Como está tan mal montada a Pascua? Polle de todas as orquestas no mesmo sitio, coño. E nada, que perdín de ver a Panorama por culpa disso. Sí, é por eso che mal, claro. Ah, no, pareceme ben. Ah, vale. Porque libreime de ver a Panorama. Porque isto de que está a Panorama, vamos. Ti vas. Pero é a excusa. Claro. Recordemos sempre que ir ás festas nas que está a Panorama é pescar con dinamita. Ti vas porque hai moita cantidad e malo será que non amañes algo. Non vas pola música, ti vas porque hai xente. Mira, outra pregunta que che quería facer. Xogastes as maquinitas estas de atrapar muñecos? Xoguei a todas as maquinitas cantas sabía. Todas? Deixeime máis cartos que Belén Esteban en narices. Mira, xoguei ao gancho este de wiki. Ao gancho que xa ves que lle temblean as mans, o sea, as patas xa lle temblean antes de agarrar nada, xa lle temblean. Xoguei a un que estaba así, clicabas no botón e en vez de cerrar abría. Así estaba o nivel. Tienes os ganchos ti estás xogando. E non che toca porque está mañán, porque non che toca. Claro. E en un momento dado penseime, para un momento, realmente queres que che toque o que hai dentro? Sí. Esa porquería eu para que quero. Queres que che toque un reloj de imitación ao Casio? Que xa o Casio é barato. Para que queres unha imitación de Casio?
E por que se vendo láseres? Quen usa láseres? Hai 20 anos usamos o láser un pouco porque era novedade, agora non usa nadie. E mira, que máis xogastes? Xoguei o Iker Casillas que dá voltas. Un clásico. Ese me fantasía total. Que leva 20 Sempre- anos puxaron a Iker Casillas, non, cambiaron, debe dir caro o cartón ese onde imprimen Bueno, os famosos. Sigue sendo famoso o Iker Casillas. Si, home, non é futbolista xa, pero... Bueno, pero está na Kings League, deixou o Carbonero, faixe un titó, Casillas, ainda funciona Casillas. Entón, eu teño unha teoría, que para marcar aí, o que hai que pejar é durísimo, Reventarlle a cabeza a Casillas, ao mellor. fuertísimo, porque claro, eso vai dando voltas e non podes ir con técnica, non podes ir a apuntar. Entón, púxime, coloqueime, e como bo gallego dixen, isto só se soluciona a bruta, de punteirolo. Metiñe punteirolo, pamba, deillo a fulano da atracción. Porque mira, se quixéramos actualizar un pouco eso, en vez de Iker Casillas, a quen poñeríamos parando goles? Parando goles. Parando goles. Quen é o mellor parando goles agora mesmo? Hombre, eu teño visto a ti parar cousas bastante fuerte un sábado á noite, pero eran outra cousa. Podemos dicir que me poden poñer a miña cara xa en vez de Iker Casillas. Unha vez, un fulano que iba comigo, iba tan borracho que despejou e mandou o balón fora do... Horrible. Sabes que é así? Pues sí, Sí. mandou. É que está mal colocado, está en mal sitio. E o tipo en plan, me cago en tío, vai me polo balón, me cago en Dios. Porque só teñen un, claro. Sí. Non creo que teñan máis. E tamén xoguei joder, a isto que tiras e tiras cousas para atrás. Os bolos? Sabes que tiras latas. Ah, sí. Sí, te tiras e tiras latas. Sí. O que pasa é que era un bar e botaron. Eu digo unha cousa. Dime. Eu sou unha crack nunha máquina desas. Sí? Nunha que hai que é de tirar fichas a cachondos. Eu nesa gano todos os peluches. Hai unha máquina que me gusta moito, bueno, unha chilindrada destas, Sí, que a máquina é... do tabaco, que No, que é a que nunca perdes e sempre levas premio. Sabes que ti sempre que xogas sempre levas premio. É como querer ligar e ir ás 5 da mañán ao biker, que ligas, sí, pero quedaste ca puta mierda. Pois esas chilindradas son o mesmo. A de tirar da corda. Sí, Claro. vas ter premio favorito. Pero é o premio de mierda que non gana ninguén. Pero é o Despois, premio. outra cousa, comeches churros. Bueno, joder, Comí churros. cantos Sí. euros? Non sei. Eu cando vou por aí non miro cartos. Eu tiro e así ao tipo, dame churro. E dame. Aquí hai que falar unha cousa importante. De que hai que falar? Churrerías de Galicia, pueblo en general, xente incluso de León. Tampouco lle ve mal escoitar isto. Paremos xa con esta ofensa gastronómica, con esta patada estomacal, con esta maneira abstracta de coller cajarría. Paremos xa dunha vez co churro de chocolate. O churro de chocolate é ese postre que é máis fuerte que un cocido de lacón con callos é que só está bo na túa cabeza. Porque pasas e dis, hostia, churros de chocolate, que ricos. Dame 6. E danche churros de chocolate, mételo na boca e é como, hostia, pero isto non sabe nada, me cago en Dios. O churro de chocolate é a gran mentira. Eu sempre penso que están feitos de gasolina. E pensas que vas comer un brownie e é como, non. Sabes, vas comer terra negra. Sí. Pero que é como é como, a ver, é un churro e ten chocolate. Porque a combinación É unha mierda. unha puta porquería. Sí. Sabes? É como se colleras ron Barceló, Coca-Cola e salíreche Kiko Rivera. No, ten que ser un cubata rico, sabroso. Sí, pero é unha mierda. O sea, que nós estamos totalmente en contra do churro de chocolate e vou dicir unha cousa, ahora veñen as eleccións, a ver se estamos un pouco pendentes deso. Políticos de Galicia. De prohibir
de prohibir o churro de Prohibir o chocolate. churro de chocolate. Porque Por é un qué? engañabobos. Aí está, porque o churro de chocolate é un timo, porque É un che timo. joda a cabeza. Porque ti na túa cabeza, a túa mente non é capaz a procesar, non é capaz a facer o proceso mental de que churro máis chocolate igual a porquería. Eso non existe. No, é Non estás preparado para esa matemática. No, os churreros que fan churros de chocolate son como os trileros. Sabes que che van a estafar, pero ti queres probar. A ver se No, eres máis. pero fanche creer que non. No. Fanche unha trampa. E despois van ao Got Talent. E o peor, sabes que é do churro de chocolate? Que? Que sempre, porque o gallego é así, sempre dis, dame 6. Sí. Non dis, dame un. A ver No, que tal no, no. rigoroso. No. E se somos dous, dame 12. Sí. Que ainda os como mañán cun colacao. Un churro de chocolate. Voy a mandar un colacao a un churro de chocolate. Mandaráslle, eu que sei, un almas. Disolto en ginebra. Que é Churro de digestiva. chocolate con alma, sí, a ginebra digestiva. A ginebra é digestiva. O gin tonic. Bueno, a ginebra. A ver, Carlos, tens que explicar outra vez. A ver como... Pero eu pido un gin tonic que quero que sea 99% ginebra No. e el 1% que falta, unha gotita de limón. É que o que tomas ti de tomar Bifitter como un Baisafir, eso non é un gin tonic. Non tomo Bifitter, que tomo Larios, vale? Bueno, cal é a conclusión das nosas vacacións, Lo? A conclusión. Habrá unha conclusión. Eu teño unha conclusión. Eu teño a conclusión de que a veces é mellor ir traballar. Ah, non, toda a contraria. O sea, eu creo que teño teoría de que as vacacións afunden a un. Por qué? Porque ti despois volves á oficina pensando que vai ser todo bonito, vai ser todo de color, vai ser todo un arcoíris, vai haber unicornios. E despois é a mesma puta mierda de sempre, ves as mesmas caras. Eu pensei que iba a marchar, e iba a ver caras novas, que iba a vir o jefe anda min e dicirme: Carla, enhorabuena, ascendida, un nuevo sueldo, 5.000 euros, e toma, un becario sexual, máis iglesias. É que me encontro con mierda, que a mesma porquería de sempre. Eu que quero que te diga, para min as vacacións é joder a un. Así de claro. Porque ademais é unha cousa malísima que é, non é porquería. Porque ca porquería sabemos xogar, somos gallegos, sabemos manejar na Sí. porquería. O problema é que é a mesma porquería. A mesma porquería. Varíame un pouco a porquería. Coño, Claro. de vacacións, méteme mierda nova. Claro. Méteme chorradas novas, no, las mismas. Claro. Eu debo confesar que este ano pasoume unha cousa que fun o lunes a traballar sin darme conta. Era como, o domingo estaba e o lunes levanteime, collín o coche, fun para traballar e cando entrei foi como, hostia, era isto. Sabes, desconectei de tal maneira que descubrí, claro, Claro, a conclusión traballar é... é unha puta mierda. No, pero cal é a conclusión? Porque traballar hai que traballar porque despois a mí gustame comer pastelitos e eso hai que pagalo cos cartos. Entonces, a conclusión é que non se pode parar. Porque Amancio Ortega leva 60 anos sin coller vacacións. Por qué? Porque como pares, pois non enganches outra vez. Entón hai que seguir o exemplo de Amancio Ortega. Efectivamente. Amancio Ortega non se tomou un mojito nestes 60 anos que leva de empresa. Nunca, jamás. Non colleu Porque vacacións, mojito tomaría. Non se para nin a un mojito. Pode tomar un viño, un cubata, pero mojito non, porque mojito é vacaciones. Entonces, así é Amancio Ortega. E así lle vai, boom. Decía Florentino Pérez, levo jubilado 8 anos, sígome levantando todos os días 6 da mañá e a 7 estou na oficina. Porque tens que seguir, porque como pares, amárgaste. Pero bueno, eu que sei. É mellor estar sempre na mierda que salir de vez en cando a respirar e decir, joder, que ben están todos, me cago en Dios, e outra vez. Bueno, o caso é vacacións de Semana Santa, eu que digo é 2 nun ano. 2 nun ano, non? Esa teño unha superei esa frase. A frase máis famosa de Galicia pode ser a de 2 nun ano. Sí, joder. Si Bueno, non que me das millóns, de hoxe nun ano é que Dios o vexa, dice moito. Bueno, eu teño a millón. Cando teñades que dicir isto, tedes que dicir 2 nun ano e con todos os dentes. Por qué?
Porque eso quere dicir que vai todo ben. Porque se nos vemos para o ano que ven, doxe nun ano, bueno, sí, doxe nun ano, pero a mí veño fatal. Pero doxe nun ano con todos os dentes, esa que me foi todo espectacular, non me quedou un dente, non le veo unha hostia, isso é maravilla. Así que xa sabedes, propoño a frase ahora de despedida, doxe nun ano e con todos os dentes. É o que saquei en claro das vacacións. Perfecto. Vale, agora que falamos das nosas vacacións, pareceche si facemos un par de preguntas do consultorio? Ajá. Vale. Acabamos xa as vacacións. Bien, perfecto. Vale, moi boas. Como podo facer para que Alexa me meta as vacas na corte? Pois, eu que sei, eu diría que lle chames Alexa a teu pai. E así cando dixas, Alexa, mete as vacas na corte, vai teu pai e mete as vacas na corte. É un sistema buenísimo como outro calquer. Falo rápido, é dun momento para outro, sabes? Eu teño un millor. Colles a Alexa, métela na corte das vacas, despois darlle cubatas ás vacas e dille, Alexa, reproduce música del combo dominicano. E xa van as vacas directas por e aparte van con outro ritmo. Eso sí, deixan de dar leite e empezan a dar merengue. Perfecto. Veña, outra. Dinnos aquí. Estou coñecendo a un rapaz que é vegano e non sei como facer para comer churrasco diante del. Porque aquí temos ganas de foder, pero temos máis ganas de comer churrasco. A tope con eso, a tope. Entón, eu quero dicir unha cousa, eu son vegetariana e cuidado que hai xente vegana, e incluso vegetariana, pero sobre todo vegana, que se comes carne non che morrea. Porque só o rollo de que teñas ese o olor e o sabor da carne na boca non che queren morrear. Que non sei, deben de considerarlo que animalismo ou algo. Pero eu teño unha dúda, pero eu non como carne capirola. O sea que podemos ir follando. Non? Só le quixen besar, como cando... Que eso gustaríame dicir algo relacionado con eso, que isto parecese moito a xente que faslle sexo anal e... Hostia, como cambia unha letra? No, anal no. Non é unha letra que son dúas, pero bueno. Que quería dicir? Oral. Hostia, ti imagínate ter este... Quería dicir oral, ti imagínate ter este error na farmacia. Mira, querían un enjaume anal. No, a mí non me preocuparía telo na farmacia. A mí me preocuparía telo en pleno acto. Queres que che fagas eso? Vou che facer sexo anal e bum, empótralo por detrás. Me cago en Dios. Pero isto non é o que eu pensaba. Hostia, no. O que quería dicir é hai xente que lle faz sexo oral e despois queres lle dar un bico e dixe, ui, no, que é como... Perdona, sabes? O sea, eu podo che comer aí abaixo e ti non podes lamber o resto daqui. Me va a tomar polo gol. Hai xente, sí, cuidado. Ti que lle dirías a esta persona? Fácil, a técnica está clara. Colles unha zanahoria e que a zanahoria tapas o oso de churrasco. E entonces para él estás comendo zanahoria e ti comes oso de churrasco. Eso sí, tens que comer o oso, porque senón sospecha. Ou dicir, a zanahoria traía carozo, que tamén é outra solución. Pois outro tema solucionado. Por certo, así por dicir, ela é unha chica, sale con un chico que é vegano. Sí. Ti eres vegetariana. Ela quere comer churrasco. Eu como churrasco. E se ela se lía con un tijo e eu co vegano... Ah, non, así, era ao revés. Perdón. Ao final eu con que me lío. Vas iglesia, xa o sabemos. Vale. Outra consulta. Ao meu vello góstalle encender o chimpín. Metereille arranque ou mando o vello ao ximnasio? A quen quere meter arranque? Ao vello ou ao chimpín? O vello xa lle manda arranque pola mañá un chupito de aguardiente que se arranca a calquera. Tede cuidado con mandar a vosos pais ao ximnasio que poden convertirse nun sugar daddy.
No, tranquilos, poden ir ao gimnasio todo o que queiran. Meu pai leva 15 anos indo ao gimnasio, señor jubilado, e ainda non abriu a bolsa nunca do gimnasio. El vai ali, charla co de recepción, charla con un, charla co outro, cando se cansa da volta e volve e para adelante. Unha vez dixi miña nai, dime a verdad, estás indo a ducharte. Arrancar un chimpín é como arrancar un cortocésped. No, Hostia, arrancar un cortocésped eu teño intentado. intentado. E eso, cuidado, É que non pude cortar a erva ao final. Claro, sí, xa te vin eu. Veña, arranco o cortacéspede e corta a erva e ti. Ai, non dou, non sei. É que teño un dedo pasa. regulinchi. Sí, un dedo, que te regulincha a cabeza. Vale, outra consulta. Ándolle a arrimar, ándolle a arrimar, ándolle a arrimar. Sí? Esta expresión, ándolle a arrimar. Pois eu conozco moito. Traballo. Non o de arrimar, sino a expresión. Ándolle a arrimar a unha rapaza de Val do Dubra e non sei se esa xente é de fiar. Hostia, pero que lle pasa? Que lle pasa a xente do Val do Dubra? Nada, xente encantadora. É que nunca conocí a ninguén de Val do Dubra, verdad? Non podo dicir que sí nin que non. É que gustaríame dicir, a xente maravillosa, pero non sei. Para saber se é de fiar, deixalle a desbrozadora. Se che devolve... Hostia, se che devolve de brozadora, cásate con ela. Claro, é unha persona... Eu de Val do Dubra, perdón, eu do Val do Dubra só conozco de ir a xogar ao fútbol. E unha xente maravillosa. Ibas a xogar con eles e, da verdad, que perfecto, maravilloso. Agora, entran duro, Así que eu de ti, para follarme, puñía as pinilleras. Polo resto, dalle pa diante. Por resto, adelante. Non hai que cancelar o amor. E a follar tampouco. Bueno, cancelas no, pero... Preservativo sí. Vale. Outra. Se tua cuñada é gilipollas e ela pensa o mesmo de ti, que é máis gilipollas dos dous? Parece un trabalínguas. Risto Mejide. Se a tua cuñada é gilipollas, ela pensa o mesmo de ti. Pois mira, é recíproco, eso é moi bonito. Todo que sea recíproco é como, vale, pois xa sabemos o que hai e manejámonos nesto. O problema é cando ti pensas que unha persona é gilipollas e esa persona se empeña en falarche. Eso é unha putada. Pásache a ti con todas as persoas que conoces. Esa é unha mierda, porque é como, tens que facer o simpático, tens que facer que te importa. Así xa é como, non tens que comprar nada polo cumpleanos. É que acordoume porque meu cuñado está de cumpleanos agora. Teu cuñado está de cumpleaños. Ti invitaron xa a festa. Que deixamos de contar secretos, tío. Non me invitaron porque aínda non me veo, vale? Pero xa preguntei que quería de regalo. Para non levarlo. No, para levarlo. Xa preguntei que quere de regalo. Ai, que queres? Calcetins. Coincide o que quere algo que tiñas pensado ti gastar. Que suerte. Bueno, a ver. E dixeche calcetins do Espolón, tamén che dixeche. Home, pois estes dibujitos paso, Non me valen 7 euros o par. Era chivo. Vale. Casi por 7 euros, pero que somos aquí. Que é Galicia agora? Abu Dhabi ou que? Onde vamos? Para levarnos pés. Que depois que as botas de goma trágalos todos. Ben, hombre. Que ter... Pois de sentido. Se tu cuñado é gilipollas xa pensa o mismo de ti que é máis gilipollas de los dos, pois... Pois dá igual, porque é un puñado perfecto, porque pensades un que é o gilipollas do outro e dicir, pois mira, eu creo que era gilipollas, pois eu tamén, pois de puta madre. Non nos falamos e a tomar polo cu. Oye, que damos? No. Un Larios, venga, a funcionar. Está claro, con quen sabe, cando é de tú a tú, está bien. Vale, e agora unha pregunta super filosófica. Non vas saber contestar. Non, porque non son Platón, teño cara de Platón. No, tes cara de Diógenes. Falou que ten a cama sin facer. Pero só teño unha. Mira, dalle. Di, os bicos son preguntas ou respostas? Boom. Carallo. Carallo.
Joder. O Pablo Neruda da Ponte Nafonso, cuidado, se puxos aí poético, el fulano. ¿Qué cojones fumaría esta persona, tío? Erva seca. Que rule. Os micos son preguntas Claro, ou respostas. eu creo que el o que quere transmitir é ti cando consigues liarte cunha persona que che gusta, Bueno, canche justa. O me habrá un bico bueno, eu creo no amor. pouco fuerte, pero sí, vale. Eu creo no amor que lle teño as ganas de facer. Entonces, cando te das un bico ca persona que che gusta, responde as dúdas ou genérache máis? É dicir, agora sabes que tes eso ou ábreche unha porta a unha nova dimensión. Os bicos son preguntas ou respostas. Son putadas. Son putadas. Eso son, é o que son. Porque despois veñen os flis, flas, fus. Ti abogas por follar sin besar Sí, e sin cariño. porque din os psicólogos que eso dá sentimientos. Como que encolle unha enfermedad. Pillei sentimientos. Deronme un beso. Ai, Dios mío, bueno. Eche moito esta xente que nos mándanos cada cousa. Podedes seguir mandando Mandade consultas, Sí, a tope. E nada, podemos deixar aquí o que? Xa se me fixo de noite. Sempre se me fai de noite con este programa, Dios mío, non se me acaba nunca. Pero bueno. Quero que se sepa que tuvemos uns problemas técnicos bastante graves. Moi graves. Problemas de moitos huevos. Problemas de que se non vos turbéramos un cariño brutal, mandamos todo Pullemos pero brutalísimo. Bueno, por eso é máis porque a terapeuta de Carla dixolle que se gira co programa, que lle fai moi ben, que para todo. Mentira. Dixo, me deixa toda marcha para Punta Cana. Bueno, hasta aquí o programa de hoxe. Quero dicir unhas palabras? Hostia, cuidado. Sí, vamos poñer seria, sentimental. Fagoche... Vamos a poñer a Rebequita ben. Fagoche música... Música sentimental, por favor. Amigos, chicoritas, seguidores de Todo Mal, quero dicir que... Podes parar. Quero dicir que Todo Mal regaloume as cousas máis importantes da miña carreira hasta agora. Regaloume que agora mesmo en Instagram síguenos a Discoteca Maicar, o Motel Venus, incluso a Orquesta Los Coleguitas. Eu o que quería dicir é: e máis iglesias pa cuando? Entón, E máis iglesias pa cuando? E máis iglesias pa cuando? que está moi guai, estou moi orgullosa, e mola, me fai moitísima gracia, e estou moi agradecida. Pero, joder, xa, a broma, xa estaría a broma. Vale, entón, bueno, pois que moi a tope, pero en canto empece a seguir máis iglesias, abandono todo, os aibates. Lo dejo todo. Non nos vas a deixar hasta que esos labios toquen los tuyos. E se hai bicos tamén. Vale, pois venga, ala. Xa sabedes. Seguídenos. Temos YouTube, temos Instagram, temos TikTok, temos ebooks, temos Spotify, temos unha tenda onde vendemos suadoiros e camisetas e tazas preciosas. E que máis temos? De todo menos vergonza. Así que xa sabedes, por min xa estaría. Vémonos a semana que ven. Chao, sillis. Que tes nun dedo? Unha pinza.